Estamos? Bueno, pues seguimos. Bueno, vamos genial. Nosotros en este track vamos a, a tiempo, más o menos, y en el otro van un poco más lentos, pero bueno, nos da igual. A nuestra bola, porque somos los mejores, ¿verdad? Venga, una charla doble, ¿vale? Una charla doble que nos va a dar, pues, en gallego, además. O sea, que si los que no conocéis, no sabéis hablar gallego, pues va a ser un poco más difícil de entender, pero yo creo que van a ir despacito, con buena letra, con lo cual yo creo que podéis entenderlo todos. ¿no? Esta charla es. Eh, bueno, estas chicas se dedican a la comunicación y se dedican a, a marketing, a diseño, ¿vale? Entonces, esta charla viene de, por dos cosas, ¿no? Digamos. Una primera cosa es que. A, ellos le, a ellas les gusta un poco la formación ¿no? y, el, y el, el dedicarle el tiempo al cliente para enseñarle pues, cómo, cómo ir hacia adelante con su negocio. ¿no? Y por otra parte, porque nos quieren mostrar que en el entorno rural también puede haber proyectos grandes, puede haber proyectos de comunicación interesantísimos. ¿no? Entonces ellos es lo que nos traen. ¿vale? Nuria y Miriam. Gracias. Bueno, buenos días. Buen día a todo el mundo e muchas gracias por darnos este espacio en la WordCamp Pontevedra. Eh, no somos Nuria e Miriam, eh, juntas somos Vira Vira Estudio, un estudio dedicado ao diseño gráfico, a xestión de redes e a comunicación. Estamos afincadas en Betanzos, ainda que seguro que como a maioría de vós, pois ofrecemos os nosos servizos online a toda España. Esta pequena introducción que fixen tamén me sirve para dar pé á presentación da que vamos falar hoxe, que de como crear e plantexar proxectos digitais para empresas do rural en Galicia ou fora dela. Moitas veces, moitos nós e outra xente e que se adica aos proxectos digitais, pois online, eh, damos por feito ou asociamos este tipo de servizos a, empresa, a, perdón, a cidades grandes, onde están estas empresas grandes, eh, nos mesmas como diseñadoras gráficas moitas veces caímos en decir que en Galicia non había espazo para o deseño, tanto comparando con Madrid ou Barcelona. Isto non é mentira, porque a sí que é verdade que están as empresas máis grandes, os proxectos máis grandes, e si os que teñen esta repercusión, por así decirlo. Sí, claro, como, como estamos pensando pois, pues, que o deseño só se dá en estos lugares e que só se dá baixo determinadas circunstancias, pois pues, cando pensamos en como é o típico consumidor, consumidor de deseño, eh, pois pues, imaginámonos a alguén como a Robert, que claramente, pois, pues, aí onde o vedes, vai vivir en unha cidade grande, vai vivir pois, pues, en Barcelona, en Madrid, vai viaxar moitísimo, porque ademais sabe moitos idiomas, eh, el ten menos de 40 anos, é unha persoa moi noviña, acaba de crear, ou, bueno, xa tendo de fai un pouco, unha startup tecnolóxica super innovadora, é eh, nativo digital, eh, vai a todos lados co seu iPhone, co seu iWatch, co seus iPods, co seu todo, absolutamente todo, está en todas as redes sociais, eh, fai moito que non pisa unha tienda, vai, eh, solo compra a través de tiendas online, E, ademais, por suposto, como está tan dentro do mundo da internet e eh, da globalización, pois eh, colabora con moitísimos profesionais de todo o mundo e valora moitísimo o seu traballo. Moitísimo. El sempre os apoia, eh, sempre paga todo o que piden sin protestar absolutamente nada. Pero, claro, Robert non, non vive en Galicia, verdad? Non, non. Se analizamos os datos, 2,7 millóns de habitantes, eh, o que os habitantes que hai en, en Galiza, E unha cuarta parte desta xente eh, vive no rural. Só so medio millón máis é a que vive na cidade de Madrid. Sí, é claro, como é a xente ou a que se dedica a xente que vive no rural gallego, pois... Claramente, como nos din os estereotipos, eh, son todos homens e mulleres como, por exemplo, Anxo, que teñen máis de 55 anos, que ten unha explotación gandeira e máis unha horta, e todo o que produce é para autoconsumo ou para vender de vez en cando nalgúna feira e sacar algún euro. Entonces, Anxo non ten nin idea sobre internet, nunca entrou nunha tienda online, todo o compra ali, bueno, pois no pueblo que hai ao lado da súa aldea. Tampouco entende nada sobre redes sociais, ainda que sí que é verdad que ten un perfil de Facebook con, donde fala pois, con algún primo que vive leixo, e con algún veciño, no? e comparten así algunhas cousas, e despois, en canto a súa personalidade, pois Anxo é desconfiado, é moi terco, e non se deixa aconsellar por nadie que lle veña a vender algo que está fora da súa zona de confort. Entón, eh, pois claro, non confía en traballo como que lle vamos ofrecer, ofrecernos. A ver, Isto é o que nos din as ideas preconcebidas e os estereotipos. Eu estou segura de que moitos de vós, igual que nós, non pensades isto, nin que Robert exista ou que todos sean Robert ou que todos sexan anxo. Pero sí que é verdade que existen estas ideas preconcebidas e eh, non o que queremos é demostrarvos que, bueno, existen tamén outras realidades e que sí que hai espacio para os nosos servicios pois dentro do, do mesmo entorno onde vive Anxo. Sí, agora vos queremos presentar outros perfiles distintos que sí que están no rural. Ai, sí, perdón, claro, ah. existen outros perfiles co, de, distintos onde vive Anxo gracias a internet, que agora mesmo é unha venta ao mundo que está, eh, nos permite ter maiores oportunidades e maiores opcións desde calquer recuncho do planeta, E a ver, nos mismas eh, procedemos de aldeas con menos de 200 habitantes cada unha. Eu, cando, cando nacín, había... Ui, adiós. Se fue. <laughs> bueno, eu sigo vos contando. Na miña aldea había 92 habitantes, na de Miriam, pois, outros poucos máis eh, agora mesmo coñecemos a xente que decideu despois deste tempo pois quedarse a vivir na aldea e eh, desarrollar aí as súas familias os seus proxectos de vida tamén os seus proxectos de negocio están agora mesmo levando a cabo pois, proxectos de negocio tecnolóxicos eh, do mundo alimentario do mundo textil eh, e eh, bueno, este tipo de, de clientes este tipo de, de, de público tamén está aquí para, para nós. Sí. Vos queremos presentar tamén outro perfil que sí que vive no rural tamén, Esta é Vero, ten 34 anos, estudou terapia ocupacional, ainda que non lle gustou como modo de vida, e decidiu quedar no rural, apostar polo negocio familiar, os seus pais teñen unha explotación floral que a dedicaban a cemiterios, e la decidiu facer outros tipo de arreglos florais máis actuais. E tiña claro que o primeiro que tiña que facer era entrar no mundo online, e empezar a enseñar esos produtos para darse a coñecer. Por outro lado, tamén temos a Xavier, que ten 58 anos, que sí que ten unha leira, pero que fai moito tempo que non a pisa e tampouco vai a feira a vender os seus produtos. El eh, destina os seus produtos a comedores escolares ou tiendas máis pois de outro estilo, pero tamén compaxina a súa actividade con outro tipo como a formación para grupos, tamén fai roteiros e o seu o seu fin é eh, dar a eh, concienciar a xente do medio ambiente e do produto de calidade. Sí, eh, bueno, tanto Xavier como Floradeira teñen varias, bueno, como Vero, perdón, teñen varias cousas en común. Por un lado, que queren desarrollar os seus proxectos de negocio, queren facer que medren, e por outro lado, que necesitan a axuda, e ademais están dispostos a invertir, eh, delegar en profesionais pues, que se dediquen a cousas como nos dedicamos nos. Entón, van necesitar un diseñador gráfico que desarrolle a súa identidade de marca, van necesitar un xestor de redes que lles dé alcance e presencia online, van necesitar tamén un diseñador web e máis un desarrollador web que lles ofreza a ferramenta para poder ofrecer os seus produtos e os seus servicios a, ao seu público obxectivo. Tendo en conta estas particularidades, eh, temos, que, temos que saber que temos que adaptar o noso servizo a elas. Eh, do que partimos é que normalmente estes proxectos acostuman a ter pequenos equipos e un baixo orzamento. Isto non quere decir que sea unha, unha norma xeral de todo, pero sí que a nosa experiencia é o que nos conta. Sí, e outra cousa que nos di tamén a experiencia é que dentro deste público hai unha falta de referentes. Por un lado unha falta de referentes de negocios como os seus que consumiran en algún momento ou que consuman este tipo de servicios e produtos como os que ofrecemos nós e que tivesen proxectos de éxito gracias a isto. e por outro lado tamén unha falta de referentes de empresas que se dediquen a ofrecer servicios de deseño, de comunicación, de web, etc. Entón, eh, claro, esta falta de referentes fai que en algunhas ocasións caian en erros, como, por exemplo, contratar a empresas que non están de todo profesionalizadas ou especializadas e que, polo tanto, non nos ofrecen unhos servicios que, que cumplen realmente co que as súas necesidades. E, por outro lado, eh, esto mesmo tamén é, en moitas ocasións, a fonte dos desencantos que, que hai a veces coas nosas profesións, pois eso, fonte de desconfianzas que non acaban de saber por qué teño que gastar tanto en iso, eu non entendo nada nada do que pasa e calquera destas cousas pode estar relacionada tamén eh unha falta de coñecementos ou estar tan se máis separados, non, pois xeográficamente principalmente de destos de, de referentes eh non acaban de coñecer os motivos ou os beneficios deste tipo de produtos e deste tipo de servicios. E isto é algo que deberíamos ter en conta nas nosos plans de actuación para, dende un principio, eh, comezar a, a atacar de forma amable e eh, explicarles por qué sí que estaría ben que, que invertísen e por qué deberían facelos e queren facermedrar o seu negocio. Tendo en conta estas particularidades, pode parecer que se xan clientes pouco apetecibles para nós pero... Sí que, o que sí que podemos dicir é que con un planteamento previo e unha organización eh, podemos chegar a traballar con eles pois, en paz e armonía. Eh, para iso, eh, queremos eh, solucionar estas, estas particularidades que nos surxen. Por exemplo, se teñen un orzamento baixo, pois vamos a crear plans preconfigurados que fagan destos proxectos máis sinxelos ou máis cómodos para eles ou eh, facer proxectos escalables, que son os nosos favoritos, porque aí podemos coller un pequeno proxecto moi moi pequeniño e ir acompañando en toda a súa evolución, eh, ir crecendo, ir medrando con el. Sí, dentro das súas posibilidades en cada momento. Sí. Por outro lado, se faltan referentes de empresas que, contraten este, que xa contrataron este tipo de servizos, pois vamos a darlos nos. No noso caso, por exemplo, nos nosos documentos de orzamento eh, tamén incluímos eh, un pequeno porfolio. Por exemplo, se nos piden un orzamento de redes sociais, pois incluímos un pequeno porfolio en donde mostramos pois, xa proxectos que fixemos con outras persoas tamén pois, que estiveran no entorno eh, ou similar, en situacións similares para que poidan ver esos resultados e incluso incluímos un caso de éxito de, de, algún, de algún dos nosos clientes contando a súa experiencia e incluímos esas métricas para que tamén vexa pois, o retorno real da súa inversión. Claro, que de alguna maneira se poidan sentir identificados e que poidan sentir que, que eso tamén pode ser unha opción para eles. Despois, eh se teñen unha falta de referentes e polo tanto están cometendo erro no momento de elixir os profesionais, pois vamos ser ou intentar ser esos referentes para eles. Vamos est intentar estar presentes nos seus entornos de, de onde realizan eles a súa labor, pois vamos intentar eh, estar en contacto con asociacións de comerciantes, de de empresas, eh con diferentes cooperativas eh, del e eh, tamén, por suposto, telo en conta dentro das nosas campañas de comunicación e dentro da nosa comunicación de empresa para eh, dirixirnos a ele en certos momentos podemos, se creamos campañas de comunicación isto sí que o debemos ter en conta ao ser un territorio moi grande con pouca xente, dentro desa pouca xente ainda temos que atopar o noso público objetivo pois temos que ter ben pensadas estas campañas de comunicación e quizá eh, lanzarlas só en momentos máis estratégicos, como en momentos do ano que todos, bueno, máis ou menos sabemos identificar que se contrata máis ou, por exemplo, cando se lancen campañas de subvencións en estos territorios ou a este tipo de, de sectores de traballo. E, despois, por outra parte, pero seguramente o máis importante, se teñen unha falta de conhecementos, vamos a intentar, como decía antes, desde o principio, ter isto en conta da mellor forma posible para irlle solucionando as súas dúbidas e tamén ir salvando pois, estas desconfianzas que poidan ter. E, nos, por exemplo, o que fixemos para isto foi crear unhas asesorías gratuitas que nos chamamos asesorías light, coas que temos unha reunión previa, incluso antes de enviar ningún tipo de orzamento, aos clientes e, e daquela temos unha reunión para simplemente presentarles oi, mira, é que este é o teu proxecto, estas son as súas necesidades, isto é o que podemos facer por ti e podémoslo facer desta maneira, non tens que preocuparte, isto sí pode encaixar contigo, entón eh, tamén lles enviamos toda a documentación que podamos ter xa preparada previamente, donde vayamos resolvendo esas dúbidas, E, e despois, obviamente, tamén nos orzamentos, como dixo Miriam, pois, explicamos todo o que teña ver, que ver co seu proxecto en concreto. Tendo todos estes puntos xa claros, pode parecer que hai moito traballo e que igual non compensa, pero eh, de verdade que con unha planificación e xa tendo todas estas, estas particularidades resoltas, eh, simplemente Unha vez tendo todo isto listo, temos que poñer ollo eh, nesas reunións, nesas asesorías que hablaba, falaba Nuria antes, eh, e non nos levará máis tempo que iso, porque toda a documentación previa xa está feita. Unha vez tendo en conta e tendo resolto isto, chega o momento de planificar estos plans de acción Nos, eh, como vos decía antes, eh, optamos por eh, proxectos escalables que podan ir medrando pouco a pouco, adaptándose ás necesidades de cada un. E por iso vos vamos a mostrar pois, os casos de Vero e de Xavier. Empezamos por Vero, que xa vos la presentamos antes, e o seu proxecto é Floradeira. Ela, pois, como a maioría, pensaban que todo iba a ser rápido, sencillo, e se podía ser barato, Entón, ela imaginábase que unha estructura para o proxecto sería máis ou menos estes tres pasos. Empezamos deseñando identidade, despois traballamos as redes sociais, despois creamos a tenda online e xa está, a partir de aí traballaba ela. Bueno, isto eh, vimos, bueno, por, por orzamento, por tempos e por moitas cousas que o tiñemos que modificar e aquí empezamos a empezar a, a explicar un pouquinho como foi o seu plan realmente. Eh, antes incluso de, de pedirlle que fixera ese desembolso ou, ¿no? de, o de que pola súa parte fixera ese desembolso do que é o deseño de identidade, plantexámoslle as asesorías de marca completa, donde definíamos público, definíamos obxectivos e así ela xa podía ir traballando pois, na súa personalidade de marca e máis no seu, eh, nas súas liñas de produtos e de servizos para así, con xa máis traballo feito e facilitándonos a nosas cousas, e máis a ela, levar a cabo o deseño de identidade, a identidade gráfica, o nome, o tono de comunicación, absolutamente todo. Despois disto, chegan as aplicacións, ao principio, pois, a tarxeta, o tarxetón de envíos e tal, pero despois van aumentando e seguimos facendo aplicacións todas cantas fagan falta. Eh, xa antes vos explicamos que ela comezou a enseñar os seus produtos en redes sociales antes, antes incluso de crear a empresa. Bueno, pois non foi hasta este punto, cando xa tiñemos ben definida esa identidade de marca, esa personalidade, todos os objetivos, o público, eh, tono de comunicación, etc., que non nos puxemos a traballar de forma profesional as súas redes. O primeiro no que invirteu foi en unha estrategia de contidos, de comunicación, de hashtags, etc., e puido aplicala dentro do minuto cero de que nos empezamos a, a traballar así gracias a, ao servicio de mentorías de redes sociales, que é un servicio que creamos precisamente para este tipo de público. En vez de xestionarlle de forma completa as súas redes sociais, podemos ofrecerlles un servizo un pouco máis económico no que eles fan os traballos diarios das redes sociais, publicación, interacción, etc. E nós, tanto, estamos supervisando todo, supervisando esas métricas, esas estrategias, Eh, facéndolle todos os apuntamentos que fan falta para que as súas contas vayan medrando e para que, que evolucione cumplindo os seus objetivos. Unha vez xa as redes funcionaban e xa empezaba a ter movimento, ese círculo iba crecendo, xa que, bueno, pues xa iba tendo clientes, novos clientes, esto xa recomendaban en redes, pois pues deu-se conta que xa era o momento de facer o seguinte paso, crear unha tenda online... E por iso nos pusemos en marcha con ela e ca colaboración dun desarrollador web pois deseñamos esa tenda online e unha vez estivo lista para lanzar ao público pois volveu a redes sociales volvimos a darlle unha volta e pasou de xestionar a xela ca nosa supervisión, por suposto, con, con estas mentorías a facer unha, nos facer unha xestión completa destas redes. Si, aquí esto, delegou todo o seu traballo. Sí. que lle permitía era que podía centrarse eh, en absoluto no seu proxecto e eh, podía eh, adicarse á preparación dos produtos, a envío destes, e eh, nos, por, outro, por outra banda, dar ese soporte eh, nas redes sociais. Este crecemento eh, eh, iba a ser en tres pasos, non? iba a solucionarse este proxecto en tres pasos, pero ao final foi un proceso que xa levamos 4 anos traballando con ela. É un crecemento orgánico e lento, pero a ela dalle unha seguridade o que lle axuda a ir cumplindo esos objetivos, e algún máis, pero que lle axuda a ir cumplindo esos objetivos dunha forma sen perder tanto, sen ter tantos riscos, non? Sí. Eh, Despois, por outra parte, está o plan que fixemos para Xavier, que o seu negocio é Labrecos. El, pois pues igual que Vero, así un pouco resumindo, esperaba un plan sencillinho, en tres pasos, de pois, pues, un par de transferencias e xa estaba, pero isto obviamente cambiou. Empezamos da mesma maneira, antes incluso de plantexar o deseño de identidade, levamos a cabo as asesorías de marca, despois chega o deseño de identidade, despois chegan as aplicacións, que no seu caso vimos que o máis importante era ofrecerlle unha boa identidade aos seus produtos, entón as aplicacións pois, viraron en torno ao deseño de packaging. En este momento, supuestamente era cando chegaba o, o, o momento de empezar a traballar as redes sociais, pero as necesidades e a evolución do negocio levou hacia outro punto. Entón, ese traballo de redes sociais eh, pues, a un lado temporalmente para apostar eh, polo crecemento local da empresa. Entón, eles dedicaron os seus esforzos, os, os seus investimentos a eh, pues, posicionar ben os seus produtos nos entornos locais, nas, nos negocios, nos comedores, Pois pues, levar máis aló todos estes servicios que decía antes Miriam que facían de formación e eh, interactivos coa xente. E o traballo de redes e o deseño da web e da tienda online pois chegarán cando os obxectivos se vayan cumplindo. Non hai presa. O que hai que facer é facelo todo de forma segura. Entón, en realidade, se somos sinceros e realistas, tanto o proxecto de Flordeira como o proxecto de Labrecos, con máis orzamento, con unhos tempos distintos, unhas posibilidades distintas por parte do noso cliente, e demais, poderíase ter solucionado moito máis rápido, aforrándonos asesorías, aforrándonos mentorías, aforrándonos moitos tempos de espera pola nosa parte, pero claro, nin eles terían levado a cabo o seu proxecto, nin nos teríamos contado no, no noso porfolio con, con estos proxectos que, por certo, nos encantan. Entón, eh, o que queremos é eh, facervos ver que sí que pode ser rentable eh, con esa planificación, con ese desarrollo de esa documentación, de esa formación eh, e esa estructuración dos proxectos, eh, podedes levar a cabo proxectos de, pois pues eso, que duren incluso anos e que ainda así vos resulte rentable para o voso negocio e desta maneira pois, pues, tamén estar eh, pois, pues, traballando con un tipo de público que a veces pois, pues, queda un pouco a un lado. Hmm. E por que nos eh, apostamos por este tipo de proxectos ou poñemos máis eh, ganas en eles? É eh, porque, bueno, principalmente porque vimos de Miño e de Betanzos, e son unha clara fronteira entre as aldeas e a unha das cidades máis grandes de Galicia. E tamén porque nos, a nivel personal, pensamos e creemos que o mellor que lle pode pasar a Galicia é que avance en todos os seus territorios, Sí, realmente se, se queremos que estas ideas preconcebidas das que falábamos antes desaparezan eh, e ter máis público para o que traballar e que todo se globalice máis e que chegar a, to, a, a todos os, os lugares deste de territorio e de outros, eh, que isto aplícase tamén a outras zonas do rural, pois o, que, o, que, o mellor que podemos facer é, de forma personal e tamén, por suposto, cos nosos negocios, cos nosos produtos e cos nosos servizos, apoiar a este tipo de, de emprendimientos, apoiar a este tipo de empresas e darlle toda da axuda que, que estén nas nosas mans. Coñecer os traballos que había antes e tamén, buscar a maneira de darlles unha volta para adaptalos a como son as cousas agora mesmo e que poidan eh, chegar hasta o punto que, que eles queiran. Sí. Así que, nada, finalmente, sí que podemos afirmar que hai espazo para o deseño no rural galego en todos os seus recunchos. Moitas gracias. Preguntas? Me encantó. Gracias. Ahí, ahí, por ahí. Hola. Penso que por aí non se escoita. No. Eu escoito, te. Eh? Escoitamos igual, eh? Está? Vale. Sí. Eh, gracias pola charla, me pareceu moi interesante. Eh, Veixo que o vosso proxecto está, está centrado en como digitalizar eh, actividades económicas propias do rural. E quería saber se si, eh, vos plantexades, se tuvieses algún cliente eh, que a súa actividade non tivese nada que ver co rural, pero sí que quere vivir no rural. Por exemplo, non sei, unha persoa que deseña xollas e quere vivir no rural, pero quere digitalizar o seu negocio para que poida vivir do seu negocio no rural, pero vamos, que poida vivir deso de no rural. Ainda que non teña na súa actividade nada que ver co rural. Sí, eh, nos, por exemplo, agora mesmo estamos traballando con un proxecto que é un, son, bueno, deseñan eh, roupa para bebés e nenos. Entón, eles confeccionan, deseñan, elevan a cabo todo este proceso e fanades do rural. Eh, entón, claro, pues, ao final, nos estamos enseñando estes proxectos porque son cos que máis tempo levamos e interesábanos o, o feito de enseñar estes plans escalables e ver como, pois, pues, de, de donde parece que non pode salir nada, ao final sale algo que nin eles esperaban, se somos realistas. Pero sí, sí, por suposto. Eh, a nos gusta, nos ademais, un montón ver como as nosas propias aldeas agora recuperan un pouco de, de población e chegan este tipo de, de clientes que comentas ti que Pues, igual como a Vero, ¿no? foron por aí, estudiaron outras cousas, descubriron outras cousas, se, se queren dedicar a algo que non nace realmente do rural, pero queren leválo a cabo aí. Eh, si sí, este tipo de, de proxectos tamén nos encanta leválos a cabo. Hola. Hola. Encántame moitísimo vos o vosso proxecto. Pero quería preguntaros, por, por, o tema de cliente, como é o cliente no, no rural galego, como eh, sodes capaces de chegar do punto 1 ao, ao punto final ao punto medio porque unha vez que se pon unha hace este tipo de deseño sempre hai un montón de, de datos que os tens que recoller do que é o teu cliente como facedes que o cliente siga pa adiante porque moitas veces eh, son un pouco reacios a, pois, sempre eh, por exemplo, se me dedico ás flores se teño que facer fotos ou se teño que pasar información para que vos podáis facer o vosso traballo. Aí que puntos son os que reforzades? A ver, neste sentido, eh, sí que é verdade que xoga moito a noso favor que o cliente está empezando o seu negocio de cero. Porque nese caso podemos ofrecerlle unha formación desde o principio na que xa lle, basicamente lle facemos ver oye, mira, se queres que isto funcione realmente a nivel online e podes chegar cos teus produtos desde a túa aldea a toda España, neste caso, eh, necesitas dedicarlle tempo á creación de contido, como acabas de decir, tipo eso, a creación de fotos e demais. Cando o pro o proxecto sale de cero, isto é moito máis fácil para nós. Cando o proxecto xa está en marcha, aquí non nos queda outra que ir xogando cos tempos. O que intentamos é, eh, pois, por exemplo, nós ter máis tempo para ir poder faz, ir facendo ese ese servizos para eles, non? por exemplo, crearnos o contido para as súas redes sociais, para a súa página web e demais, e claro, se estamos contando con baixos orzamentos que necesitan espacios entre, entre os pagamentos e demais, o que necesitamos é tempo. É da maneira na que nos estamos solucionando agora mesmo. Ma, e, outra pregunta tamén. Eh, a ver, a vosa estrategia comercial, co tema dos orzamentos, porque normalmente este tipo de clientes son, son autónomos sí. e demais. Entón, eh, eu sei que isto leva moitas horas, moito traballo, e para que sea rentable, claro, hai uns, uns orzamentos mínimos. Que, que plantexade ao millor eh, varios pagos ou como facedes para que vos podas sair a vos rentable e a eles e vos podas sair interesante? A ver, hai proxectos que te permiten eh, pois preparar o o que é o proxecto en sí ao longo de bastante tempo, pois alguén que fai produtos que non son de temporada, por exemplo, ti podes dedicarte durante todo un ano a preparar o lanzamento, bueno, a, a, a que empece a pensar a partir de aí en traballar a súa tenda online. Entón, claro, podes ir facendo os traballos de pouco en pouco. Podes agora centrarte na creación de textos, agora facer a, a investigación sobre o que necesitas, agora facer a creación de, de contido, etc. E daquela base espaciando efectivamente os pagos eh, sin renunciar, por suposto, aos teus presupuestos e aos teus precios para as cousas. Sí que é verdade que cando hai outro tipo de servicios que son máis temporales, que agora teño que sacar isto e non me vale que me fagas as fotos agora e isto me enseñes dentro de 4 meses, aquí eh, quen se ten que adaptar son eles. Entón, o que podes facer, bueno, o non que intentamos facer, porque isto tamén o descubrimos sobre a marcha, é intentar adaptar un pouco os nosos servicios. En vez de ofrecer unha xestión de redes sociais, que é o que nos pide a maioría dos nosos clientes, Eh, pois pues, creamos estas mentorías, que para eles son máis económicos, si que é verdade que lle levan que eh significa que eles teñen que realizar máis traballo, pero bueno, desta maneira poden ir arrancando, non? Poden ir eh atopando retorno tamén para sus, os os seus investimentos e ao final é eh, ou tempo ou ou esforzo. Teñen que dedicar unha das dúas cousas. Vale, eh teño unha última pregunta tamén. Perdoade, que mí é un pouco pesada. Eh o chegar ao punto de desa de a súa tienda online, non? E seguir traballando vos as súas redes sociales, eh, encontrades problemas a hora de que esa tienda online sea unha tienda viva, que non quede estancada? Por agora non. non. Por agora non tuvemos ningún tipo de problema. A ver, cando, cando estás traballando a súa... Bueno, claro, Si sí que é verdade que hai tiendas online que quizá eh, puxemos a andar fai un tempo e o proxecto con nós acabou nese punto e non lle yes, estamos facendo seguimento, claro. Pero nos casos no, dos clientes nos que temos, por un lado, fixemos a súa tenda online e despois estamos levando a cabo o traballo de redes sociais, eso non pasou, non, non houbo ningún tipo de, de estancamento, porque, claro, sempre van necesitar estarse refrescando de alguna maneira para as redes sociais e iso reaproveitano despois na súa web e na súa tienda. Vale, muchas gracias. ¿eh? Venga, gracias Ajá. por las preguntas. Eh, vamos a, a hacer una foto de familia, con lo cual nos tenéis que ir acercando, ¿vale? Eh, y os tengo que decir una cosa: a las eh, 15 horas, ¿vale? Nos falta un ponente, con lo cual solo va a haber un track, va a ser aquí arriba, ¿vale? Y bueno, pues estaremos todos, ¿vale? Venga, levantaros y veniros. ¿Y vuestras bolsas? vuestras bolsas. Gracias. gracias. Muchas gracias, chicas. Me encantó, me encantó, sí, chicas. Muy bien, sí. Muy práctica.